Do 18 ao 26 de xullo, Ribadavia convértese unha vez máis no epicentro das artes escénicas, coa chegada da Mostra Internacional de Teatro, que este ano celebra a súa 41ª edición baixo o lema Escenas en Tránsito. A nova dirección artística, formada por Sabela Mendoza e Gena Baamonde, apostan pola contemporaneidade, a diversidade, a mirada feminista e os formatos híbridos. Unha programación diversa, arriscada e comprometida. Unha programación que, como sempre, se vai a caracterizar pola enorme calidade das propostas escénicas, por ser unha proposta diversa, variada, para diferentes tipos de públicos, para diferentes tipos de inquedanzas, e que, ademais, respeta e continúa tamén con cuestións clásicas xa da Mostra Internacional de Teatro, como dicíamos o día da presentación do cartaz, non? A itinerancia polos diferentes lugares do concello, proposta de diferentes escenarios, actividades ao aire libre, actividades na rúa, no auditorio, é dicir, un programa completo. En total, máis de 35 actividades entre funcións, obradoiros, encontros, foros e accións abertas á comunidade, repartidas en máis dunha dúcia de espazos escénicos que van dende os históricos, como o Auditorio do Castelo ou a Igrexa da Madalena, a espazos naturais, prazas e sitios máis alá do núcleo urbano, museos ou a Casa da Cultura, facendo da MIT un festival expandido. A 41ª edición da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia ven marcada por este novo proxecto que piloto junto a Gena Baamonde. É unha programación que aposta pola contemporaneidade, polo risco, polos formatos híbridos tamén. Antes falábamos do Centro da Cultura Galega. A cultura galega a día de hoxe tamén unha cultura que traballa nese lugar, intermedio, que mezcla o teatro, a danza, o circo, a performance, a arte de acción, eses lugares que buscan a hibridación e a transdisciplinaridade. Eso é algo que vai estar nesta Mostra Internacional de Teatro e que esperemos marque tamén anos posteriores da nosa dirección. Creemos que o contexto tamén, como sempre é, pero agora quizáis máis de poñer ese ollo e todo o corpo nesa como está colapsando a terra, como todas as temáticas que teñen que ver con como cuidamos o planeta, como cuidamos o noso entorno. E aí está, creo que é unha das apostas tamén máis destacadas, que é La Fármaco, con Luzarcas, que é Tierras Raras, que tamén ten o apoio da MIT, como sabedes. Creemos que é unha aposta que xa tamén, creo que de gran formato, verdade? De un gran formato. A este programa de exhibición súmase o de apoio á creación con 3 residencias artísticas. O programa de formación con 6 obradoiros e laboratorios dirixidos tanto a profesionais como a público xeral e infantil. E o programa de mediación, co que se busca xerar outros lugares de encontro e conexión entre artistas, públicos e profesionais das artes escénicas. Hai unha moi boa selección de compañías e algo que non me sorprende, porque coñezo a vosa trayectoria. Quero darvos, por suposto, unha pública benvida, parabéns, e animarvos a facer unha magnífica edición e continuar tamén co legado que deis a Roberto Pascual despois dos seus moitos anos de bo facer aquí na Mostra de Teatro.